O Roto terá que afrontar ainda este ano 2020 un encontro da Superliga masculina. Os de Emilio Palacio recibirán este sábado na cachada a Omelilla Sport, sexto clasificado na tabla. Os boirenses do Rotogal aínda non despediron o ano 2020 en canto a competición se refire. Terán que afrontar este sábado a última xornada da Superliga masculina este ano e farán unha cachada onde van a recibir a Omelilla Sport Capital, Estes ocupan actualmente a sexta praza da clasificación e o Rotogal Boiro quere continuar sumando puntos que os manteñen en posicións estables da taboa clasificatoria. Os de Emilio Palacio chegan coa moral alta logo de varias vitorias nos últimos encontros e coa gran nova da clasificación para a Copa do Rei, competición que se disputará no mes de febreiro. Ainda así, os boirenses deberán sair coa máxima concentración nunha liga que non perdoa ningún erro. Contido isto, os de Boiro queren continuar logrando puntos que os achequen a ansiada permanencia.